Empezamos logo por o primeiriño. Como empezastes en isto? Que é o que vos chamou a atención? Por que vos dedicades a facer esgrafiados ou encalados? Pois, bueno, xa fai tempo empezamos a traballar con técnicas tradicionais, recuperando o tema da cal, do barro para a rehabilitación, sobre todo de vivenda. E bueno, unha vez vivindo aquí tamén, pois descubrimos o tema das decoracións tradicionais, non? Xa había xente no entorno que traballaba na recuperación destas técnicas, un pouco combinando todo, pois o que xa sabíamos da cal, o que coñecemos do material, pois empezamos a traballar nesto. E encontrastes xente que vos enseñara, que vos dera pistas de como facer este traballo? Bueno, realmente a facer ese traballo en concreto non, aprendimos a traballar con cal e a partir de aí, a base de facer traballos e de investigación así personal, pues acabamos chegando a isto. Chegastes a conectar con alguén que fixera este tipo de traballos no seu día? Non, nunca. Non... Fálanos de xente que recordan que o facía, pero a maioría son moi vellos ou están mortos, ou houve a transición de pasar da cal ao cemento e se perdeu un pouco toda esta técnica e os coñecementos sobre o material e todo. O sea, que non chegastes a conocer a nadie que este vivo agora e que faga este tipo de... Coñecimos xente que foron no seu día axudantes desa xente, o que pasa que, claro, cando, pois, según eles, por exemplo, cando tiñan entre 15 e 20 anos, que era cando lles axudaban, tampouco lle prestaban moita atención a técnica, non? Era máis como, bueno, unha forma de conseguir traballo nese momento. Entonces, con esa xente que chegastes a falar, este tipo de traballo o vía como unha parte máis da construción da casa ou do acabado da casa, non lle daban ninguna outra importancia ou valor? Claro, polo menos non coñecín a ninguén que lle dera así un valor, ou que nos falara, por exemplo, das ferramentas que utilizaban, ou por que os motivos, ou por que os diseños, por que se facía isto e non outra cousa na mesma casa. Bueno, a información ahora mesmo é bastante limitada, por desgracia xa morreron os que facían. Os que o facían, non? E que credes vos cal era a razón de por que se facía este tipo de encalados? Bueno, unha razón evidente é proteger as paredes. Os revestimentos de cal o que fan é proteger as pedras e impedir que a humidade entre dentro dos muros. Esa é unha primeira función evidente. Despois os motivos, claro, é o que dicíamos, como non se sabe nin nin por qué, pois non temos unha explicación, simplemente teñen unha composición estética e non sabemos máis alá o que había. Hai algunhas cousas máis figurativas que aquí non aparecen. Hai veces que hai vasos, xerras, botellas, animales... Sí, máis simbólicas tamén, dentro da... Poden ser simbólicos, claro. Dentro do porqué do revestimento, como todos os revestimentos, pois as funcións... Bueno, nos decimos que hai 4, non? Pois unha de protexer a pedra, de protexer o muro, outra tamén é a de... polas propiedades da cal, que é antibacteriana, pois a de saneamento das casas. Outra é estética, simplemente, pode ser que simplemente o quixeran por estética. E outra é simbólica, porque sí que hai sitios que os símbolos marcan un pouco o que é o edificio, cruces, xarras... Bueno, pero en todo ese argumentario que estades dando, vos que credes que é máis unha cuestión de protección da propia parede ou unha cuestión estética?
As dúas, o sea, protección sin dúbida, porque algo que dá traballo e costa cartos. E antiguamente todo este tema dos materiais de construción era moi complicado. De feito, normalmente suelen estar enfoscadas as casas de máis cartos. As casas dos pobres estaban coa pedra vista. Bueno, sin embargo, sí que hai igual unha... Bueno, cierta sensibilidade, porque así como ao principio parecía que só aparecían nas casas de máis dinero, despois empezan a aparecer tamén a veces en palleiras ou nos hórreos ou construcións máis populares, non? Bueno, eu supoño que por o que me estades dicindo tedes un conocimiento máis ou menos amplio deste tipo de encalados ou esgrafiados na zona da Ribeira Sacra. Son os mesmos motivos en todos os concellos ou parroquias? Notastes variacións de uns sitios a outros? Por zonas hai similitudes, non? Normalmente sí que hai un discurso, digamos, os de Sober teñen unha tipoloxía, os de Taboada, Chantada teñen outra, pero tamén se ven algúns que non encaixan nesto, non se sabe se hai un artesán que ten un estilo propio e entón o ir dun sitio a outro fai evidente isto, ou se se facía unha tipoloxía e todos os que traballaban aí a repetían. Por exemplo, en Sober é unha zona onde confluen moitas variedades, non? Dentro da Ribeira Sacra, pois está Sober, así bastante singular, e despois a zona de Quiroga ten moita influencia castelán tamén, como con motivos máis xeométricos, máis rectilíneos, e despois a zona de Taboada e Chantada que teñen moita similitude coa zona de Antas de Ulla, Palas de Reis, que xa non están na Ribeira Sacra, pero que se ve esa influencia. Sí que parece o que di un pouco Damián, ¿no? Que polo menos en algún caso que había alguén que tiña un estilo propio e que movíase sobre todo polas zonas de Taboada, Chantada. Pero non podemos decir que este tipo de decoración e protección das paredes sexa exclusivo, polo tanto, da Ribeira Sacra. Non. De feito, hai restos en Castilla, en Segovia, hai motivos moi similares a estos, as botas, co rabiño. Claro, aí tamén se perdeu porque se sustituí por lo que se chama ahora esgrafiado segoviano, que en realidad é o que ven de Italia, que son estes motivos repetidos, como moi elaborados, moi xeométricos, pero en realidade na cultura popular había exactamente este tipo de decoración. Seguramente moitos máis sitios, pero... Sí, e dentro de Galicia tampouco é exclusivo da Ribeira Sacra, é xusto... Bueno, atopamos esgrafiado de Pontevedra, que é moi sinxelo, suele ser... dándolle forma ás pedras como para simular unha cantería mellor. En Portugal tamén hai moita tradición de... O sea, eu penso que sempre que se traballou acá nos revestimentos houbo esa tendencia tamén a pretender que sexan decorativos. E que salió, xa leva salindo, non? Varias veces o termo esgrafiado. Vos atopastes que aquí na zona alguén das aldeas, cando preguntabades e tal, se utilizase ese término de esgrafiados? Non, hasta ahora un pouco, bueno, todo se chama resultado, non? Resultado ou encintado, claro. Nos utilizamos a palabra esgrafiado un pouco para reunir, sí, bueno, por un lado porque a palabra esgrafiado é todo o corte que se lle faga a argamasa, non? Entón, na Ribeira Sacra atopamos cintados propios, que é simplemente seguir a línea xuntas. Despois hai outra tipoloxía que é revestindo toda a parede e despois facendo as formas recortando a argamasa,
Despois hai encintados que tamén se recortan, entón un pouco para englobar todo e para asemellar esta técnica e darlle un pouco máis valor a nivel mundial, pois facer que a palabra sexa a mesma para tanto que se fai en Italia como en Portugal, como en Segovia, como na Ribeira Sacra, utilizamos esa palabra. Pero ninguén nos falou aquí de unha palabra especial. Se fixo unha investigación en torno a isto e non se topou literatura na que aparecera esta palabra, nin se atopou a ninguén que recorde de tradición oral como se decía, entón é como bueno, sí, unha forma de falar, para entendernos. Xa. Pero falando... Non sabemos ni siquiera o nome en galego desta técnica. Non sabemos se o había ou se utilizaban o que xa... Pero a palabra máis común que utiliza a xente cando se refire a este tipo de acabado, cal encontrastes? Encintados? Caleados? Bueno, eu cando pregunto así por ali, así como a pregunta é moi sinxela, non? Moi... Bueno, como se chama isto que tedes aquí? Pois a resposta suele ser bastante... Bueno, bastante ambigua, non? É como... Bueno, é o revestimento, é o... non sei, non hai unha palabra exacta. Bueno, pero eso que nos podía levar era un pouco ao que comentaba antes Damián, que aquí como tal esgrafiado non se utilizaba. Eu penso que probablemente non. Claro, pero non... Xa. Non sabemos. Bueno, e falando en concreto de como encarades a obra, vos que xa levades varias feitas e a hora de poñerse a facer estes encalados, este acabado, estes esgrafiados, que é o primeiro que facedes cando chegades diante dunha obra? Bueno, o primeiro é observar moi ben o muro e ver como está composto o muro, onde pode haber problemas, sobre todo bueno, a hora de humedades, por exemplo, pues onde hai humedades ou onde a pedra é mellor ou pior. E bueno, despois plantexarnos un pouco como va a ser a decoración, ¿no? Pois nos esgrafiados desta zona, bueno, en casi todos, existe un patrón moi básico que é a demarcación das arquitecturas do muro, non? É dicir, sempre se resaltan as portas, as ventás ou elementos singulares. Entón, o primeiro que facemos é plantexarnos eso, non? O esquema de traballo, de decoración, perdón. Despois un pouco a exigencia do dono, non? O que quere... Bueno, pero ahora mismamente ti estabas describindo como varias, unha vez que mirades a parede, varias zonas que van levar un tratamento distinto, non? Non é o mismo un muro sin máis que se ese muro ten portas, ten fiestras ou ten calquera outro elemento arquitectónico. Eso marca un pouquiño a obra que despois vades a facer? Claro. Sí, claro, todos os elementos que fiestras ou portas ou vigas que entran na parede ou todo ese tipo de elementos, claro, hai que integrar na composición. E eses elementos soles darlle un tratamento distinto a nivel do encalado? Non, en principio... Pero suelense destacar sobre o resto da pared, en canto a decoración? Estéticamente sí, ten que haber unha diferencia con respecto ao resto do muro, pero non significa que leve un tratamento distinto. De feito, ten unha estética distinta, ¿no? Porque normalmente os típicos son así como moi orgánicos, digamos, e nos elementos así que son máis cuadrados, pois sí que pide máis algún tipo de... algo máis geométrico. Sí, que queden como máis referenciados. Igual que as cenefas de remate de arriba, que
suelen ser contra, bueno, onde rematan os tellados, sempre suele haber elementos así, bueno, como que enmarquen a fachada, digamos. Xa. E unha vez que tedes a parede xa preparada, limpia, cal sería o seguinte paso? O seguinte paso, según, bueno, tendo claro un pouco o modelo que queremos seguir, pois sería ir enchendo as xuntas para intentar conseguir un plano dentro da parede para poder traballar, non? En paredes como esta, que ten unhas curvas moi marcadas e pedras saíntes, pois intentamos suavizar toda, non sei como decirlo, como toda a superficie para facilitar tamén un pouco o traballo. Algunas zonas levarán máis argamasa e outras menos. Moitas veces enchemos con cachotería tamén, ou con pezas de ladrillo, como se facía antes. E nada, despois ir facendo planos para poder traballar mellor os debuxos. O sea que o primeiro que buscades é darlle unha certa uniformidade á parede sobre a que vades traballar. Cando son moi irregulares, pois pasa eso, que hai pedras que quedan moi fondas que van totalmente tapadas e se destacan as máis saíntes, normalmente. Si, máis saíntes ou máis chamativas. Ou máis bonitas por algo. Outra cosa é tamén escoller un pouco a cor que vai de fondo, porque, bueno, sempre no esgrafiado da zona o branco vai ser o que destaque as formas, pero o fondo que antes o conseguían con as terras ou con as areas do lugar, agora non o conseguimos con pigmentos. Entón, é ver un pouco como é a pedra e unificar tamén ese color para que non resalte moito. Bueno, acabades de falar de areas e de pigmentos. Cal é o material ou que tipo de materiales utilizades para realizar os encalados? Basicamente é cal, area e pigmento. Cal, area e pigmentos. Nada máis. O cal ten que levar algún tipo de tratamento, mercádelo, facédelo. A cal apagámola nós a partir de roca de cal viva e o interesante a cal, canto máis bella sexa, máis calidade ten. Esta que usamos nos aquí ten 3 anos xa, almacenada, e basicamente eso, cal, area e pigmentos, mezclamos todo na obra, non utilizamos ningún tipo de preparado, bueno, se usamos algún aditivo de materia prima sempre, Pero, claro, antes o que facían o sea, a única diferencia coa tradicional sería, bueno, por un lado o pigmento, pero que non deixa de ser tamén unha materia prima, ás veces pode ser a terra do lugar, pode ser o mesmo pigmento. Outra diferencia é que a cal traémola xa apagada, non? Normalmente igual facían un apagado en obra, pois en barril, pois traían a cal viva e se apagaba unha semana antes de empezar a obra. Pero esas son as diferencias básicas. Nos utilizamos a pasta de cal, non utilizamos sacos de hidróxido ni hidráulico. Que papel xoga o pigmento como un elemento da composición dos materiais? É basicamente eso, a cor de fondo. A cor de fondo. Sí, o que antes intentamos imitar o color da pedra, que se confunda un pouco co propio material do muro e o contraste co blanco de... O blanco dá o a cal, simplemente, sin outro añadido, non? Claro, antes o que é común en todos os revestimentos tradicionais é que utilizaban unhas argamasas moi porosas, con moita carga, con moita area. Pero, claro, nas capas do fondo esa area a veces non estaba cribada. Por eso que as cores por eso que hubiera contraste. E por outro lado, a cal que conseguimos nós agora, claro, xa ven moi seleccionada, non? A roca de cal xa é moi branca, ven
eso, ben seleccionado, e antes as caleras non eran tan, bueno, pues non eran tan selectivas, entón a cal podía ser un pouco máis gris, un pouco máis ocre. En Galicia hai moi pouca caliza. Claro. Hai unha pouca en a Mariña Lucense, pasa por Cabrel, Mondoñedo e vai pa Oviedo. Sí, estaría no límite ca Meseta e con Asturias. Claro. Bueno, eso tamén en parte chamativo, que se a materia prima non abundaba na zona que antes se utilizase tan profusamente, polo menos nesta zona, non? Supónse En que... realidad era o material que había e se tiña que mover hai fornos de cal nas Rías Baixas e aí non hai nin rastro de caliza, aí pode chegar por mar, bueno, sí. hai moitas, non? Pero era o material, fornos de cal antes tiña que haber por todos lados. Sí, aquí existen fornos de cal moi primarios, moi... Sí, pero bueno, non deixa de chamar a atención que justamente, como decíades antes, xeolóxicamente esta non é unha zona caliza e, sin embargo, pois en todo tipo de construcións encontras ben dentro ou fora, encontras caleados. Sí, sí. O que sí que se sabe que as propiedades da cal, bueno, se ten coñecemento delas dende os romanos, non? Entón, eso, sobre todo a hora do saneamento das casas, era imprescindible. Claro, eso da idea de que non era un elemento caprichoso. Isto se facía porque era importante facelo, porque melloraba a vida da casa e dos habitantes. Entón, inda que dera traballo, pois buscaba ese material. E volvendo un poquinho de antes que falabades onde se ubicaban este tipo de encalados, cintados ou esgraciados, falabades, bueno, de todo tipo de construcións, modestas, humildes, ata as grandes construcións, non? Pero pódese decir ou afirmar que este tipo de encalado é solo exterior das construcións. Con este tipo de decoración que usaiban, sí. Dentro se facían enfoscados e se pintaba con cal e se facían decoracións, imitacións de madeira, de mármore, pero eso xa era máis interior, máis pintura, máis decoración propiamente. Isto é funcional. É funcional e específico do exterior dos edificios. Pero por o que estades dicindo, construir con cal, incluso con morteiros de cal, desde o vosso punto de vista, ten evidentes ventaxas, non? Sí. Claro. Sí, sí. Sí, dende o que Primeiro, vai... é un material removible. No momento en que deixe de funcionar ou se queira quitar, pódese retirar e non se afecta o soporte. A pedra non destrui o soporte. Claro, non sufre, bueno, da igual que sea pedra ou ladrillo. Non aporta sales o muro, que tamén as sales son bastante prexudiciais a hora de... Bueno, de todo, de traballar, de convivir con elas, ou na propia estética do revestimento, porque, bueno, por cristalización e por un montón de cousas, no, que van facer que o revestimento sufra máis. Eso, a hora de traballar, para non ser moito máis cómodo tamén, a cal ten unhas propiedades moi plásticas que fan que admita máis carga o morteiro, que poda xogar coas necesidades da casa, se necesitas maior illamento, se necesitas que, non sei, se tes sales, podes combatilas tamén xogando coa porosidade da cal. Sin embargo, o cemento é moi ventaxa é a xestión da humedade. Sobre todo nun sitio que en teoría chove moito, como Galicia, todo que... Hai unha teima que como chove moito que temos que facer impermeabilizar todo. E en realidade é precisamente o contrario. O que temos que facer é que todo transpire o máximo posible. Porque a humedade, a auga vai caer igual. Entón o que temos que facer é que as cousas, sin que se mollen, se poidan secar moi rápido. Que é onde se evitan eso, pois humedades por capilaridade, filtracións, auga que se queda cerrada dentro dos muros,
todo eso vai se sumando ao largo do tempo e dá un montón de patologías para os materiales e para as persoas que viven dentro. Hasta acabar con tamén problemas estruturais, non? Que esa sería como... Sí, en caso extremo pode chegar... En caso extremo. Sí. Claro, cimentacións a base de... que non están ben executadas ou ben impermeabilizadas poden dar un problema.